Pois contentos, non? Contentos, moi contentos, creo que fixemos un moi bo traballo, os resultados da pretemporada dannos seguridade, dannos confianza, creo que ainda faltan cousas por traballar, pero con moi boas sensacións, a verdade é que estou moi contento porque atopeime xogadores moi xoves, con moitas ganas de traballar e con moitas ganas de aprender. Hai que darlle valor ao que se fixo ano pasado, creo que este ano apostamos un poquinho máis pola xuventude, ao final o cometido do filial é intentar xerar xogadores para o primeiro equipo e creo que fixemos unha plantilla con xogadores con potencial, con respeto á categoría, pero tamén sabendo que se facemos as cousas ben e damos o noso máximo nivel e o noso máximo potencial, que podemos competir con calquera. Primeiro queríamos ter un modelo moi definido, non? Que a xente cando vexe xogar o filial pois síntase orgullosa, despois implantar ese modelo do primeiro equipo para que cando suban a adestrar con eles o fagan o mellor posible, Palmas e o corpo técnico do primeiro equipo non teñen que perder moito tempo en dar correccións ou matices para que podan axudar, e despois, pois, con moitas ganas de debutar na casa en partido oficial, tamén de sentir a afición do Noia e intentar facer un bo partido, e vamos a ver este traballo que fixemos na pretempada, en que nivel estamos para intentar corrixir os erros que vayamos detectando nos partidos de competición oficial. Creo que foi esta pretempada 4 semanas de moito traballo, un pouco de coñecer os novos conceptos e os novos compañeiros, esas dinámicas de coñecernos un pouco entre todos para que o xogo ao fin e ao cabo vaya mellor. Ben, a verdade é que un entrenador que di as cousas como son, ten unha idea bastante clara de como quere que xoguemos, a verdade é que gústame moito o seu modelo de xogo e a súa actitude connosco. Nunca tiven ese peso de ser o capitán diante de todos. Penso que vaime axudar a ter esa madurez que quizás anteriormente non tiña, pois vaime servir para mellorar tanto como xogador como persoa.